que pode haber que dé máis satisfacción que formar parte da transformación da provincia? Non hai nada que sexa máis agradable, non, para unha persoa que se adica á política, que ten como obxectivo cambiar, garantir dereitos e garantir servicios. Fan que vivas donde vivas, teñas os mesmos dereitos e os mesmos servicios. E iso é unha garantía que temos que perseguir. É obrigado que isto se faga así. Esta diputación que máis recursos estaban dando aos concellos, está entre as máis avanzadas que se preocupa, digamos, de orientar a acción das administracións locais, desde a propia casa, máis dos concellos, non en políticas que, bueno, que correspondan aos tempos actuais e que miren cara ao futuro.